Juan María Loureda Mantiñán, nacido en Betanzos, estudou Enxeñería de Camiños, Canais e Portos na Coruña. Tamén é enxeñeiro técnico de obras públicas, formación que adquiriu en Madrid, cidade na que os seus 4 irmáns realizaron a súa formación universitaria. Un deles estaba a estudar Enxeñería de Camiños, Canais e Portos e un amigo acababa de finalizar esta carreira, o que animou a Juan Loureda, cando preparaba o acceso á universidade, a optar por esta formación. Iniciou a súa carreira profesional en Ferrovial, continuando en Agromán, Arias Hermanos e Grupo Puentes, onde chegou a ser vicepresidente do Consello de Administración. Foron 52 anos dunha vida profesional feliz, na que destaca o esforzo, o estudo e a dedicación, pero poñendo sempre por diante a súa familia, da que destaca o seu apoio ao longo de toda a súa traxectoria. Lembra como un dos momentos máis importantes desta extensa carreira o seu nomeamento como conselleiro delegado de Ferrovial en Libia no ano 1977, primeira obra no exterior, con actuacións en estradas por valor de 22.000 millóns de pesetas da época. Posteriormente, en 1985, trasladou a súa residencia a Galicia, onde esta empresa o nomeou delegado de Galicia, Asturias e Castela e León. Foi membro no Consello Xeral do Colexio de Enxeñeiros de Camiños, Canais e Portos e está en posesión da medalla ao mérito profesional. Actualmente é presidente da Fundación da Enxeñería Civil de Galicia. Nas súas propias palabras, defíneno a honradez, a constancia e o compañeirismo. Hoxe recibe a medalla ao mérito colexial de Galicia.